Mentras todos o celebraban, os representantes sindicais entraban a falar co conselleiro de Economía, así como co director xerente do IGAPE. Nos estuvo explicando como foi a negociación, bueno, unha parte, evidentemente, de todas as horas que votaron. Botóunos unha pequena bronca, porque decía que as negociacións a veces hai que leválas agantando paus, pero, bueno, é parte do traballo político tanto deles como noso, non? En definitiva, el di que marcharon para Pontevedra para firmar, que tamén nos dixo unha cousa que tamén dixémonos antes aquí, creo que todos coincidimos. Agora o importante é que se cumpla o plan, que se traballe ben, que se faga a mellor mercancía e que se consigan os directivos e os vendedores e todo vendela e que esta empresa sea solvente. Por que? Primeiro é bo para os traballadores da empresa, segundo é bo para a comarca e terceiro é bo para outros exemplos que hai por aí, para que a banca tamén deixe de ser a usurera que é, que foi. As celebracións prolongáronse pola tarde xa en Lalín. Ás 5, os traballadores que se desprazaron ata Santiago quixeron ir celebralo na fábrica cos compañeiros que tiveron que seguir traballando. Quixeron tamén agradecer o apoio do pobo de Lalín facendo un percorrido polas rúas da vila. O día de hoxe é histórico, é un día histórico. A comarca do Deza, concretamente Lalín, hoxe marcou un feito histórico, que é a primeira empresa que está no concurso de acreedores de Galicia e vai a salir del. É a primeira empresa. E isto foi feito gracias, primeiro, á xente que está aí detrás agora celebrando, aos traballadores, á unidade dos traballadores, a propia dirección da empresa, que estes últimos 6 meses tuvo transparencia, nos deixou toda a documentación, nos decía cal eran os problemas onde había que ir e, sobre todo, fundamentalmente, onte e antes de onte, cando asaltamos os bancos. Esa foi a clave.